Ola, benvidos a todos. Bos días, moitísimas gracias por acompañarnos neste novo webinario de axudas de INEGA. Como sabedes, formo parte da Oficina Económica, sou técnico dela, e antes de entrar en materia queremos un pouco presentar as ferramentas que ten e os servicios que prestamos á Oficina Económica. Basicamente, o objetivo da oficina é un punto de acollida para todas as empresas centralizado para facilitar e agilizar a implantación, a posta en marcha e o desenvolvemento de actividades empresariales en Galicia, tanto as empresas autónomas, emprendedores ou novas empresas, mediante prestación de servicios de información, de atención, de asesoramento, acompañamento personal e individualizado. Queremos ser un ponte que conecta todas as empresas con todas as administracións, un punto único de información, é dicir, un referente en Galicia para calquera empresa. Somos un equipo de moitas persoas, formamos un gran equipo, informamos sobre todo tipo de axudas, de financiación, de servicios non só do IGAPE, sino máis ben de todas as consellerías e demais administraciones, como poden ser concellos, diputacións. Para ello contamos con un equipo permanente que está ubicado nos servicios centrais de IGAPE, en Santiago de Compostela, e varias persoas, como é o meu caso, na periferia, na oficina territorial da Coruña e outras en Vigo. Ademais, ahora xa paso a Antonio Montagudo. Contamos con máis de 90 profesionales para prestar servicios personalizados, expertos en diferentes ámbitos. Dou paso, moitísimas gracias pola nosa atención. Veña, paso a Antonio. Gracias, Ángeles. Un saludiño. Bueno, bos días a todos e todas. Eu solo animarvos a solicitar, como dice Ángeles, como centro, como apoio a actividade das empresas en máis de 100 persoas que están ao vosso servicio, en máis de 18 ámbitos, para solicitar o noso... Estou compartindo a pantalla, verdade? Sí, Perdón. Sí. Vale, para solicitar os servicios de apoio da Oficina Económica, moi sinxelo, se poñía antes Andrea, pero dende a propia página web da Oficina Económica de Galicia, .xunta.gal, en asesoramento tendes aí un montón de ámbitos nos que vos podemos axudar, financeiro, desenvolvemento de negocio, operacións, persoas, startups, vale? Entrando en calquera destes ámbitos, tan sinxelo como facer clic en solicitar un asesoramento e xa iríamos ao formulario de solicitude, vale? Uns datos básicos obviamente, de nomes, teléfono e email, enviar a solicitude. Xa nos poñemos en contacto con vos para axudarvos no que consideredes, no ámbito que consideredes. Se non tendes moi claro cal é o ámbito no que os podemos axudar, tendes outros e dende aquí xa vos derivamos o ámbito que sea. De acordo? Entón, nada, animarvos, é un servicio gratuito, de apoio ás empresas, incluso vos podemos derivar á propia Oficina Económica de Galicia, vale? Cos expertos e expertas que forman parte, como dicía Ángeles. sí, por Entón, nada, certo, perdoa un momentiño, sí, é que non dixen o teléfono da oficina, se queredes contactar con nós, é o 981 51 e 51, ou ben na página web oficinaeconómicagalicia.xunta.gal. Perdoa. sí, nada, perfecto. Eu era solo iso, solicitarvos que aproveitedes este servicio gratuito de apoio. Nada, dou paso a Javier para que nos faga aí a presentación da axuda, as dúas axudas do INEGA. Ola, bos días. Son Javier García, son un enxeñeiro industrial, técnico colaborador da Oficina Económica de Galicia. Bueno, vamos hoxe a facer aquí unha presentación sobre dúas liñas de axudas que se acaban de publicar polo INEGA, pois, agora neste comezo de ano. Entón, temos aquí unha pequena presentación que vamos a usar. Un segundiño. Non sei agora si... Mírase. Mírase, vale, Sí. moi ben. Pois entón, se vos parece ben, vamos a comezar. Se tedes algún tipo de dúbida ou pregunta, podedes ir escribindo no chat e ao final da presentación pois podremos comentala sen ningún tipo de problema. Como vedes, estes son os dous códigos das liñas de axuda que saliron.
Estes códigos son importantes porque vos, se vades á páxina web de INEGA, hai un buscador que cos propios códigos xa vos leva á páxina de cada unha das axudas. Cada axuda ten, digamos, como un apartado propio na páxina de INEGA. E aí tedes un pequeno resumo tamén que vos pode valer de guía para un concepto xeral sobre a subvención. As dúas ordes que vamos a tratar hoxe son as que xa están publicadas, que son para proxectos de aforro de eficiencia enerxética nas empresas, a 417I, e a 417Z é para varios tipos de actuacións de aforro máis destinado a PEMEs e autónomos. Comezaremos pola subvención que vai dirixida ás empresas. Bueno, o obxecto é incentivar e axudar ás empresas a que poden levar a cabo actuacións que conleven un aforro enerxético. A cuestión nuclear desta subvención é que todo o que se financie vai a ter que levar un ratio de aforro, é dicir, por cada euro de investimento que se subvencione ten que levar uns aforros mínimos asociados. E esta é a cuestión nuclear da subvención. Despois, a orden é bastante aberta, entran moitas actuacións diferentes, pero sempre con ese criterio fundamental, que hai un aforro mínimo para conseguir por cada euro que se invirta. Quen pode beneficiarse destas axudas? As empresas legalmente constituídas en Galicia, que teñan aquí un centro de traballo, digamos que está un resumen na propia orde de axudas, despois, cando chegamos ao punto de presentación, sí que xa hai unha serie de documentación administrativa que hai que presentar, na cual se proba todos estes requisitos que ahora nos piden. Pois hai que presentar as escrituras de constitución, probar o centro de traballo en Galicia, probar o CENAE para que este que o 90 e moitos por cento están contemplados, pero bueno, hai unha serie de actividades que non entrarían nas que se poden acoller a este tipo de axudas. Entón, empresas constituídas e as empresas de servicios enerxéticos. O sea, si na nosa fábrica contratamos unha S, un servicio enerxético, hai unha empresa que fixo unhas actuacións de aforro para, bueno, para mellorar o proceso enerxético da nosa planta, esa empresa poderíase acoller tamén a esta liña de axudas. E, ademais, que requisitos? Bueno, pois temos isto ben sacado da orde, pois teñen que estar, teñen que ser empresas autónomas e os requisitos, o que nos poñen aquí, claro, no momento en que limita o prazo de presentación temos que cumprir os requisitos, por exemplo, ter o centro de traballo en Galicia, non podemos pedir a subvención coa idea de que vamos a abrir un centro de traballo, pero non o ter aberto no momento de facer a presentación. O sea, ese vai ser o día que para nós conte. Eso hai que ter en conta. Outra serie de requisitos, bueno, isto na orde onde se pode profundizar, pero basicamente pois non poden ser empresas en crisis, quedan excluídas, claro, as persoas físicas, as comunidades de propietarios, digamos que isto é para empresas con actividade económica. O resto, pois, son requisitos, digamos, que é bastante evidente. O único a ter en conta bastante importante é o do CENAE, o que vos dicía. Agrícola primaria non están incluídas nesta orde porque normalmente o INEGA suele sacar axudas específicas para ese tipo de sector, polo cal, para non duplicar, entendo que non o subvencionan neste tipo de órdenes. E despois eso, a industria extractiva, biocombustibles, empresas que poderan causar dano significativo, que son, bueno, mellor de tratamento de residuos, cousas moi específicas,
e as recollidas van no sector K de actividades financeiras. Que quero dicir con esta presentación? Básicamente que a maioría, máis do 90% das actividades industriales que se levan a cabo en Galicia entrarían dentro das empresas que se podrían acoller a esta orden de axudas. Entonces, que é o que se nos subvenciona? Que podemos solicitar con esta liña de axudas? Principalmente, a subvención ven como dividida en 4 apartados principales. O que nos van a indicar, basicamente, é, según o tipo de proxecto, pois, os requisitos que temos. Como vos indicaba, por exemplo, indícanse polas súas siglas, non? Vedes aquí, PAPEME, por exemplo, son proxectos de aforro e eficiencia enerxética en PEMES. Que os diferencia? Os ratios de aforro que nos piden. Vedes que tedes que ter un aforro de kilovatios hora mínimo por euro que se vai a financiar. Entonces, cando se vai á páxina de INEGA, cando queremos presentar unha actuación, hai que facer uns cálculos nunha documentación técnica que está publicada na mesma páxina de INEGA, na páxina da subvención, e aí, coa nosa actuación e partindo das facturas de consumos enerxéticos actuales, pois temos que xustificar que vamos a obter un determinado ahorro. E iso despois, sumado ao orzamento da empresa que vaya a implementar esa medida, pois danos estes ratios. Estes ratios hai que cumplilos para poder pedir a subvención, senón os proxectos non serían subvencionables. PAGE ven sendo o mesmo, ven sendo proxectos de aforro de eficiencia enerxética, solo que en grandes empresas. Aí habría que irnos á documentación administrativa para ver si temos a consideración de PEME ou gran empresa. Ao final sería o mesmo, solo que se somos gran empresa, pois vamos por outra banda. Teríamos despois a liña PAE, que son proxectos de aforro, pero que o aforro que se consega sea un mínimo dun 30% de gases GEI, pois son gases de efecto invernadoiro. Entonces, bueno, pois son uns proxectos, digamos, que teñen uns aforros superiores, porque está claro que hai certas actuacións nas que é máis fácil conseguir un aforro enerxético importante, como pode ser a iluminación, e hai outras ao mellor de sustitución de máquinas e demás, nas que, bueno, ese aforro dun 30% ao mellor non se pode conseguir, pero igualmente podrían ser subvencionables porque chegamos aos ratios mínimos de kilovatios hora por euro. E despois, por último, teríamos os proxectos PAP, que son aforro enerxético en infraestructuras públicas. Isto son liñas moi xenéricas, moi abertas, teñen que ser actuacións claramente de aforro enerxético que se poidan xustificar, que se poidan medir, é dicir, temos que ter unha situación inicial na que haxa facturas, na que haxa fotografías dos equipos existentes, na que poidamos documentar a situación actual e despois, xustificando nas fichas de INEGA os aforros que vamos a obter, pois coas fichas técnicas de novos equipos, nas que se vexa o seu etiquetaxe enerxético, na que se vexa os seus rendimentos, nas que obteñamos os datos para poder xustificar eses aforros. Digamos que se cumplen esas características e cumplimos toda a normativa de aplicación segundo a actuación que vayamos facer, está claro que se vamos a facer unha actuación eléctrica ou térmica, pois teremos que ter despois os seus boletíns registrados en industria. Bueno, debemos adaptarnos a toda a normativa vixente, pero si se dan cumplidos eses requisitos, o abanico de proxectos que podrían encaixar nesta orden de axudas é bastante amplio. Período de actuacións subvencionables. Vale, é importante dúas cousas. Primeira,
As actuacións non poden estar iniciadas antes de solicitar a axuda. Digamos que esta liña de axuda quere ter carácter incentivador, quere que sexa tractora para que certos proxectos se leven a cabo. Entonces, non podemos ora solicitar unha axuda para un proxecto que xa temos iniciado ou que acabamos de facer ora en decembro ou demais. Teñen que ser proxectos que vayamos a facer agora. Sí que podemos, aunque vayamos a empezar o día 1 de febreiro un proxecto, sí que sería subvencionable se pedimos a subvención, a solicitud de axuda antes de comezalo. É dicir, se a día 20 de xaneiro se fai unha solicitud de axuda, o día 21 poderíamos iniciar ese proxecto, aínda que non tuvésemos a resolución do INEGA, resolución de concesión ou un requirimento para a chega de máis documentación ou demás. Pero dende ese momento sí que poderíamos iniciar os traballos. Hai que ter claro a seguinte cousa, que os investimentos teñen que estar finalizados e xustificados o 15 de setembro. Importante o de xustificado. Xustificado quere dicir que presentemos ante o INEGA o 15 de setembro, non pode ser o día que se termine a actuación. Tería que ser o día na que estuvera a actuación feita, os traballos pagados, o cartel de publicidade tanto na empresa colocado como na web, a documentación técnica toda realizada cos finais de obra dos técnicos, se fora necesario. O sea, todo rematado e subido á páxina web do INEGA. Isto é importante para planificar as nosas actuacións. E despois, bueno, o do inicio de traballos, pois eso, podría ser dende que pedimos a axuda. As condicións dos proxectos, bueno, facendo así un resumo, pois o que falamos, non poden estar iniciados antes da data de presentación da solicitude, hai un investimento mínimo, que son 15.000 euros por actuación, que sempre falamos sin IVA, mesmo no caso de produtos de comercialización de pesca e aquicultura, no que nos fixan en 200.000 euros. Isto, digamos, que é unha liña importante dedicada a empresas na que se piden unhas actuacións cun mínimo de envergadura. Veremos que para outro tipo de actuacións temos a seguinte liña, que veremos despois. Cada empresa pode presentar unha ou máis solicitudes porque pode levar a cabo máis dunha actuación, non? Pois podemos actuar no sistema de iluminación, mas en outro sistema ou outra parte de aforro. E despois hai uns documentos todas as actuacións deben respetar o principio de non causar dano significativo, non causar dano ao medio ambiente. Isto, bueno, hai uns anexos que INEGA xa non los publica e os técnicos que preparan a documentación deben ler e debense asegurar e firmar unhas declaracións unha vez que están seguros de que eses proxectos están amparados no DNSH. Importante, que porcentaxe de axuda vamos a obter? Bueno, pois o que temos que ver, hai diferentes tramos, na páxina do INEGA tamén ven un cadro resume no que o podemos ver, pero por facer así unha pequena introducción, vemos aí o punto A, empresas con actividade de transformación de comercialización de produtos de pesca e aquicultura. A subvención será dun 35% e despois, dependendo do tipo de empresa, nas pequenas empresas sube un 20% e nas medianas un 10%. É dicir, unha pequena empresa podría chegar a un 55% de axuda, tendo en conta sempre o ratio anterior. É dicir, temos que ter o ratio mínimo de kilovatios hora de aforro por euros. Pero sempre cumplindo eso e non nos pasando deso, despois teríamos un 55% desa axuda. Para medidas enerxéticas en edificios, digamos que o punto B, non? Dependendo do noso tipo isto xa é dependendo do tipo de actuación que vamos a
a presentar a subvención, se é unha medida de eficiencia enerxética no edificio, pois sería un 20% do custo subvencionable. O mesmo que antes. Pequena empresa sube un 20 e chegaría a un 40. E a medianas un 10. Eficiencia enerxética distintas das dos edificios. Pois nese tipo de subvencións, o 35% de intensidade da axuda, o mesmo, cos incrementos de sempre do 20 e do 10, que tamén neste caso unha pequena empresa podría chegar a un 55% de axuda. E o máximo son 300.000 euros de axuda por expediente e 1 millón en todas as categorías. E vemos aquí, por entidade beneficiaria no conxunto da convocatoria, o máximo será de 2 millóns de euros. O que vos comentaba anteriormente, esta liña de axudas pois, ven para poder implementar actuacións de bastante envergadura. Vale, bueno, despois eso, en ningún caso o custo de adquisición pode ser superior ao valor do mercado, además, o INEGA, pois neste caso, despois cando un se introduce xa na documentación técnica, sí que xa nos pide pois tamén PVPs e demás, hai unha regulación en canto aos orzamentos que se presentan, está claro. Como é o procedemento de solicitude? Bueno, pois a orde abre o día 17, mañán, ás 9 da mañá e está aberta hasta o 15 de setembro. O réxime de concesión e concorrencia non competitiva, isto como funciona? Pois vos introducides, creades un usuario e contrasinal na páxina de INEGA, aí pide unha serie de documentación, hai que cubrir como unha solicitude e despois subir documentación. Cando se cubre a solicitude, sube unha documentación, dáselle a presentar e quédanos asignado un número, un rexistro de entrada. E unha vez que despois INEGA valida a documentación, nos fa un requerimento se é necesario, non, faría xa a resolución de concesión e os fondos vanse asignando por esa orde de chegada. Unha cousa hai que ter claro, que nós mañá ás 9:01 fixéramos a solicitude dunha axuda e se nos fora registrado con número 1, non quere dicir que teñamos a axuda concedida, porque primeiro o INEGA despois tería que ver e revisar que realmente se cumplisen os requisitos da axuda. Entonces, nada, isto periódicamente o INEGA vai validando as axudas e vaise pois asignando crédito a cada unha delas. Entón, claro, cando se agote o orzamento, pois despois quedarías en lista de espera todas as axudas. Entón, sí que, bueno, sí que é necesario, estando interesados, pois o antes posible sí que polo menos facer os estudos e intentar solicitalas o antes posible. E tamén para ter o plazo despois para poder executar e xustificar. Donde tedes información? Pois na páxina de INEGA, moi recomendable, porque ven todo moi explicado e estruturado, aí ademais tedes os enlaces para as solicitudes, e despois tedes tamén os teléfonos de INEGA, estes son específicos, aparecen na orde, e son de técnicos que están involucrados nesta orden de axudas, con lo cual, para dúdas moi concretas e demás, pois estes son os técnicos que despois están no proceso de evaluación das solicitudes e demás, e poden vos ser de moita axuda. Bueno, pois digamos que isto é un repaso corto así a esta primeira orde de axudas. Mira, Javier, unha Dígame. cousa, formularon moitas preguntas. Que descanses un pouco, digo. Si queres que che formule algunha das cuestións que foron planteando, Dígame. ou prefires esperar ao final e xuntamos todas? No, dime si queres, Sí, si xa que estamos vale, con mira, unha orde. María pregunta, bueno, isto ten que ver con Andrea, con nós, coa oficina. Podedes compartir a presentación? Si, a presentación vai ser colgada despois na web, co vídeo da sesión, vale?
Sí, de todas Comercial formas, Excelet. tamén vos enviamos un correo a todos os asistentes tanto Non se coa che escoita, presentación non se como... che escoita, Andrea. Non se me escoita. No, Mm, vale, falo baixiño, alto, moi baixiño. é que non podo fazer máis. Di, di. Bueno, nada, só dicía que enviaremos a presentación e a grabación a todas as persoas asistentes. Nada, Perfecto. só iso. Ok. Comercial Select. ¿Qué documentación es imprescindible para presentar la solicitud? Como dixo Javier, está disponible nos enlaces que vos deixamos na presentación, vale? Claro, Se non aí directamente na página do INEGA, téndelo perfecto. exacto, aí hai unha documentación administrativa bueno, extensa, pero ben totalmente reflejada, pero é o típico destas axudas de constitución da empresa, centro de traballo, CENAE, e despois hai outra documentación que cando se fai a solicitud pois xa nos pon, podemos permitir a consulta e directamente pois xa CIF e certos datos xa se van a consultar directamente. Correcto. Poder de Sí. presentación por parte do administrador, etcétera, Sí, etcétera. nada, esa documentación, vamos, con listado está perfectamente definido, ¿vale? Exacto. Entrando en ese... Sandra, ¿dónde podemos confirmar que nuestro CNAE entra en la ayuda? Perdón que te escoitei mal aí Sí, neste. ¿dónde podemos confirmar que nuestro CNAE entra en la ayuda? Tamén na orde de axudas. Na orde de axuda, vale? Tendes o Más que enlace nada aí. nesta orde o que veñen é os que non, os que están excluídos. Pero están todos incluídos excepto Os os que que miramos antes, non? correcto. Eugenio, ¿puede una asociación empresarial que presta y factura algunos servicios y cuenta con un CNAE acudir a estas ayudas? Se ten actividade económica, sí. Económicas, sí. E Correcto. o CNAE non están os excluídos. Nos excluídos. Magdalena, entendo que non recolle as actuacións levadas a cabo o ano pasado e que non No, entraron en subvención por fin de presupostos. no, Obviamente, no. Jenny, nosotros somos una entidad sin ánimo de lucro de ámbito local. ¿Podemos solicitar esta ayuda? Lo no. mismo que yo acabamos de contestar antes a Eugenio. Eso. En todo caso, eu nesas dudas despois colgaremos tamén unha serie de fax, pero chamaría directamente ao INEGA, non, Javier? Sí, correcto. Aí, Para en caso de caso de dúbida, pois aí se fala directamente xa vos digo, neses teléfonos cos os técnicos técnicos. das propias axudas, co cual Vale. Carrojo, unha instalación fotovoltaica con almacenamiento estaría subvencionada? creo que non. No, Habría que confirmalo, a mí pero me as parece tampouco unha fotovoltaicas só ir fotovoltaica, non. en liñas específicas. Buenos días. Bueno, solo es una renovación de equipos. Si es para la compra de equipos, ya que no se cuenta con ellos, ¿entraría? Es decir, ¿tiene que ser renovación o pueden ser equipos nuevos? Ten que ser renovación porque tedes o ratio de De aforro. kilovatios hora de aforro por euro. Correcto. Luis, ¿puede utilizarse para cambio de fiestras nunha oficina administrativa? Podría, a oficina administrativa, Unha, podría ser. unha oficina. Un baixo Podría que ten ser, un pero solo... tamén solo... deixémolo ahora para o bono enerxía PEME, porque temos ahora a seguinte orde de axudas, que ao mellor é efectivamente, que máis encaixaría adecuada. mellor. Eso. Lidia, buenas. ¿El cambio de iluminación en la nave de la empresa se considera eficiencia energética? E ten que Sí. cumplir os requisitos, pero sí, podría Sí. ser subvencionable. Ana, las bases dicen que las inversiones solo podrán subvencionarse sobre la base de una auditoría energética. ¿Esta auditoría debe ser completa o puede centrarse en la parte del consumo que se verá afectado? Por ejemplo, si es un cambio de iluminación, auditoría centrada en el consumo eléctrico. É dicir, é unha auditoría completa ou solo do que vamos a presentar ou Habría que solicitar? falalo cos técnicos de INEGA. Outros anos a auditoría tiña que haber unha parte introductoria completa na que se analizara. Completa. E, de feito, non cun grado de detalle super extenso, pero sí que nas propias fichas ex de documentación técnica sempre sí que se nos pedía eh, sí que se nos pedía consumos tamén de outro tipo, a mellor de gasoil ou de outros consumos enerxéticos, á parte do eléctrico, a mellor que sería o que nos afecta neste caso. Entonces, habría que falalo. Sí que ten que ser detallado na parte que vamos a subvencionar, pero outros anos estaban solicitando que se contemplase un pouco a visión xeral de toda a De toda empresa. a empresa, correcto. Vale. Máis cousas. La memoria técnica la tiene que firmar un técnico especializado ou sirve un técnico de la empresa?
bueno, aí o que poñen é o técnico, habría que ver a capacidade, non, as atribucións dese técnico, non, depende, se o técnico da empresa ten unha A formación, non? exacto, que o habilita Os para coñecementos. esa actuación, non habría problema. Digamos, non ten por que ser un técnico externo, se hai un técnico na empresa que ten esas atribucións, pois sin problema. Vale, bueno, creo que xa contestamos unha gran parte, vale, se queres continuar coa seguinte, por favor, Javier. Pois continuamos. As que queden despois ou acabar o seminario, vale? Sin problema. Moi ben, pois entón, e a outra liña de axudas, que é o Bono Enerxía PEME, conocida así, a 417Z, por o buscador de INAG, además, con eso localízase. Esta, pois bueno, ven tamén para actuacións de aforro enerxético, para PEMs e autónomos do sector servizo, dentro en Galicia, como a todas, claro. E isto xa vamos a ver que xa vai destinado a outro tipo de actuacións, pois máis pequenas, xa en empresas de servicios que suelen ter, pois, instalacións de menos tamaño e as inversións, pois, son outra cuantía, digamos que isto é outro enfoque totalmente diferente. Aquí sí que as actividades que son subvencionadas teñen que estar dentro destes cenais, isto aparece na páxina de INEGA e no DOGA, está mesmo listado, entón temos que ir ao noso documento de Facenda e ver que o noso cenai estea nunha división que este dentro deste ámbito. Pois eso, do 77 a 82, pois serían todos, o 77, 71, pois estaría incluído, 77, 72, o sea, dentro deste rango, ou senón as que empecen pois, por 85, por exemplo, de educación. Estos serían os subvencionados. Os que non estén aquí dentro, pois, por exemplo, o mesmo, avicultura, pois non está aquí o CENAE, pois non é subvencionable. A cuantía da subvención será do 80%. Claro, aquí tendes que darvos conta que é unha das mellores liñas de axuda que se publican en canto a porcentaxe de axuda, un 80% IVA excluído, pero claro, é unha axuda moi alta. Establecese un máximo de 6.000 euros por solicitude, o que vos decía, isto é para pequenas actuacións. E despois, aí sí que hai, verémoslo despois, dentro das liñas, hai unhas liñas que son para diagnóstico e auditoría, que digamos que son para actuacións previas de facer un análisis das necesidades, de onde está o noso custo enerxético ou facer a propia auditoría. Bueno, pois aí sí que, según o consumo do centro de traballo, kilovatios hora ano, imaginados unha oficina que ten todo eléctrico, habría que coller as facturas de luz de un ano, ver o consumo enerxético e ver o ratio, que está entre 5.000 e 25.000. O máximo elixible para un diagnóstico serían 1.000 euros e para unha auditoría 2.000. A diferencia entre diagnóstico e auditoría é o grado de detalle. Unha auditoría é algo máis a fondo, no que se audita cada unha das instalacións e hai os requisitos mínimos, e o diagnóstico é un estudio con menos grado de detalle. Iso aparece definido na orde de axuda, as características que debe ter unha cousa ou outra. Xa vos digo, custos máximos para diagnóstico e auditoría os que vemos na tabla, resto de actuacións, máximo 6.000 euros, un 80% do total. E que son subvencionables? Pois nada, inversións en equipos consumidores de enerxía ou elementos que contribúen a unha xestión enerxética eficiente. Hai varias tipoloxías, ahora vamos a ver, porque aquí sí que entra un amplio abanico de actuacións, entra dende sustituir equipos hasta actuacións de mellora da eficiencia enerxética, todos, bueno, verémoslo ahora. Sí que nos marcan tamén un investimento mínimo, neste caso son 1.000 euros, máis IVA. Se só son os bonos de asesoramento enerxético, son 200 euros.
Só se pode presentar unha solicitude por cada centro de traballo e cada unha delas pode ter unha ou varias actuacións de distintas tipoloxías. Como vos direi, hai varias tipoloxías, hai para iluminación, para inmótica, para certas cousas, entonces poderíamos presentarnos en varias delas. Primeiro de todo, vamos a ir ahora vendo os diferentes tipos de bonos que hai. O bono quere dicir as liñas de subvención que temos dentro desta orde. Pois a orde aparece que, igual que antes aparecía dividida en 4 bloques, pois ahora aparece dividida tamén nunha serie de bloques. Pois temos, por exemplo, no punto A, o bono de asesoramento enerxético, que é o que falábamos, diagnoses ou auditorías. Pois a diagnose que é? Pois mira, tedes un inventario con análisis de consumos e unhas propostas de mellora, pois para a contratación da factura enerxética e demás. Isto é, digamos, para o máis básico de ver o que estamos pagando e optimizar a túa factura e pouco máis. Se queremos algo máis extenso, iríamos a unha auditoría. Pois aquí xa vemos que ten que ter todo o que ten a diagnose, máis se hai cadeiras, un análisis de combustión, medidas eléctricas, análisis termográfico do que é a propia instalación, medidas lumínicas, etcétera, etcétera. O sea, isto debe ser máis extenso, debe traer medidas de aforro, estructuradas según os períodos de amortización, etcétera, etcétera. Para contratar algún destes servizos, debemos poñernos en contacto con empresas que estén dadas de alta no listaxe de empresas que fan estes servicios no contexto do programa Bono Enerxética PEME. Na páxina de INEGA está este listado. Aí consultar e podemos poñer con empresa que desexedes. Punto B. O bono envolvente. Principalmente aí son para toldos. Os toldos como fan a súa función tamén de aforro enerxético, axúdannos a regular a temperatura, pois serían subvencionables. Ollo, este ano temos explícitamente que serán subvencionables os toldos de cor branco, negro e variantes destas cores. E non poden levar publicidade. Bono, iluminación, o mesmo, pois toda a renovación de equipos de iluminación interior, exterior, os propios rótulos, son subvencionables. A nova actuación pois ten que ser en tecnoloxía LED e cumplir pois, código técnico, cumplir normativas de iluminación, de centro de traballo e demais, pero serían subvencionables, tendo en conta sempre o 2.000 euros mínimo de inversión, porque no de iluminación suele pasar que si son locais moi pequenos, pois ao mellor non se chega a ese mínimo. Entón hai que ter eso en conta. Bono de instalacións eléctricas. Aí temos, pois, mellora nas instalacións eléctricas para garantir unha suministración con calidade, que poida haber aforro enerxético. Pois, por exemplo, podemos ver que estamos pagando reactiva e poñer unha batería de condensadores. Esa batería pode levar os filtros de armónicos ou similares, transformadores, sais, bueno, pois todos esas actuacións estarían incluídas dentro deste bono de instalacións eléctricas. E despois temos tamén o bono equipamento. Pois aí vemos renovación, pois hostelería, por exemplo, pois cafeteras, pois collemos unha con unha etiquetaxe enerxética B ou superior e sustituímola por unha C que temos actualmente. Entonces, pois sería subvencionable. Xa vos digo, todo ese tipo de actuacións serían subvencionables.
Aquí temos importante aqueles equipos para os cales non existe sistema de cualificación enerxética poderán ser subvencionables se acredita este aspecto e xustifican que o novo equipamento previsto ten unha eficiencia enerxética superior ao sustituído. Iso ten pasado en algún caso que polo equipo en sí pois non tiña esa etiqueta, non era tan fácil, non era ver unha etiqueta existente, unha D e, mira, pois teño unha A+, xa está. Neses casos máis difíciles temos que asegurar con nosos proveedores de que realmente se xustifica este aforro. Bono climatización, pois aquí tamén para centros de traballo que queremos mellorar o noso sistema de climatización sempre e cando o novo equipo teña máis de 5 kW e unha cualificación enerxética B ou superior, sería subvencionable. O típico, pois, instalar unha bomba de calor pois, nun local, pois sería subvencionable, sempre e cando se cumple isto e o que falamos sempre, toda a normativa de aplicación, de industria, etc. Recuperadores de calor tamén entrarían, mellor adillamento sin climatización, sistemas de movimentos de fluidos, o sea, bombas e demais. Bastante completo na parte de climatización. E por último temos o bono de domótica, que ven sendo para instalación de sistemas domóticos. Telemedida intelixente, pois, para monitoraxe, pois, por exemplo, detectar consumos anómalos, fugas, tanto para agua, electricidade e demás. Todos sistemas de domótica da tipoloxía que se vos poderán ocurrir, pois serían subvencionables sempre e cando teñen que poder actuar, é dicir, non solo analizar, pois o que poñemos aí, ou enviando alarmas, ou que, bueno, en caso de auga, que soubera unha fuga, se poidera actuar sobre algún tipo de válvula ou demais. Teñen que, eso é importante, poder facer algún tipo de actuación. Digamos que podestes ver, hai un amplio abanico de actuacións na que poder encaixar na páxina de INEGA, na propia orde e demás, aparecen descritas bastantes, digamos, como exemplos, pois vannos, igual que vos viña falando eu, que isto é copiado da orde, pois venvos tipo de actuación, pois en electricidade, o que falábamos de sais e demás, en clima, recuperadores, as bombas de calor, para que vos fagades unha idea. Se non, o mesmo que antes, tedes aquí os teléfonos específicos dos técnicos que van a xestionar esta liña de axudas para preguntarlles. As solicitudes, además, pois, como a outra vez, como na outra orden, vai a través da sede electrónica da Xunta, a través de INEGA, da páxina de INEGA, e é o mesmo proceso. Abre mañá o plazo de presentación ás 9 da mañá hasta o 25 de xuño. A asignación é concorrencia non competitiva, o que vos repetía antes. Vai por orden de chegada, pero as axudas concederánse, asignaranse os fondos unha vez que se comprobe que a documentación está correcta e se cumpren as bases da subvención. E isto é un pouquiño un resume así para que, bueno, vos vaiades facendo unha idea das dúas liñas que temos abertas. Son liñas moi importantes que nos permiten abrir un amplio abanico de actuacións. Nada, aí tedes os teléfonos a disposición e non sei. Moitas gracias, Javier. Mira, xa nos pasamos un pouco do tempo, pero algunhas cuestións que preguntan.
sobre a 417Z. Solo se puede hacer una solicitud, pero se pueden optar a varios bonos. Sí, aí Sí. tamén fala, sí. Correcto. Vale. Despois hai unha que dice que lle parecen moi parecidas as dúas subvencións. Entón, que dice que a él pode levarlle a confusión. Entón, as principales diferencias, isto vamos a contestalo dende a oficina económica, va falando co INEGA, vamos a tratar de facer unhas fax e sacar esa cuestión. Nos vamos a poñer ahora a repasar aquí, vale? Pero bueno, son Dime. parecidas en canto a aforro, pero vemos que o proxecto, o máximo subvencionable son 6.000 euros no bono Sí, técnico, falaba das cantidades, non? Que a cantidade que quizás é o que máis cambia, non, hai máis a cousas. outras son 10.000 euros o mínimo de actuación, digamos que as outras son para un sector industrial, son outro tipo de actuación, falamos ata 2 millóns de euros de máximo subvencionable, e isto é máis para pois, sector servicios, pequena empresa, pois, bares, hostelería, tendas, pequenos talleres, bueno, é outro, digamos, outro concepto. Tamén por eso as axudas neste ámbito son moito maiores, son 80% da liña de axuda. Correcto. Lidia pregunta, en el bono energía, bono iluminación, ¿es necesario hacer una auditoría energética al finalizar? Bueno, hai que ver unha auditoría como tal, hai que cubrir unhas fichas e hai que cumprir os niveles de iluminación que nos marcan as normas UNES para o centro de traballo. Eso hai que cubrir a documentación, hai que revisar a documentación técnica de xustificación que aparece na orde. Vale, máis cousas. Aparte de cumplir con el ratio de ahorro energético indicado en las tablas, según el tipo de beneficiario, ¿sería requisito igualmente que exista una mejora energética de edificio medida en energía primaria de como mínimo un 20% en comparación con la situación anterior a la inversión? Mi madre. Me ¿Entendés esa imagino, cuestión? No, es complicada, ¿no? me imagino que sí, eso está falando dos certificados enerxéticos de antes e despois, pero bueno, ten que ser en enerxía final, é o que nos falaba na orde primeira de industria, que se ve reflexado en enerxía primaria. Parece que sí, pero bueno, é unha cuestión máis técnica que habría que ver pormenorizadamente. Vale, bueno, pois eu creo que contestamos a gran maioría das cuestións que nos foron formulando. Hai un montón delas agora. Madre, máis. Os teléfonos de información non son correctos para este procedemento. Porque non son correctos. Vale, igual están repetidos. Comprobámolos ahora. Para que procedemento? Perdón, para os para o Z, dice que non son os correctos. Ahora mismo vos dou os correctos, vale? E Para o Z. Vamos a ver, axudas Z. Os teléfonos vou poñer no chat, vale? Efectivamente, 981 95 3543. IN 417Z. De acordo? é moi importante, o sea, na páxina de INEGA, en axudas, ten un apartado axudas, e buscar a orde con este código de solicitude, e Son esos enlaces que hecho sí que espero que estén ben. 417 vou poñer os outros, vale? Para que teñades todos. Ve aí a Inega, comparte ti que tes xa aberto. vale, un Aí xa segundo, se mira, xa se mira. Pon aí na barra de direccións, Inega. un segundinho, Se non comparto eu, espera un segundo. Un segundo. No, pero estamos mirando a presentación, Vale, un segundinho, a ver si... Vale, vedes ahora Sí, vale, vos esta é inega.gal vades axudas. e vedes aquí a axudas, Xa a segunda xa é un poquinho máis abaixo. exacto, vos veis aquí podedes facer unha búsqueda por estes criterios, prazo aberto, bueno, aforo, tipo de destinataria, non convocatoria,
E aquí, Entendes aí. exacto, vedes polos códigos, xa... Correcto, facendo clic na flechiña, entra na Z, por Agora exemplo, para vedes, por mirar os exemplo, teléfonos. mides aquí a flechiña e aquí tedes o pequeno resume, vedes? Xa vedes aquí inicio, fin, os códigos, enlace ao DOGA, o resume este que facíamos dos diferentes tipos de bonos que hai, bueno, con un pequeniño exemplo, tipo de beneficiarios, aquí tedes o dos cenais, período das actuacións, contía máxima das axudas, a tabla que víamos, a listaxe de empresas do bono, que para facer a auditoría, tedelo aquí no link, presentación das solicitudes, onde tedes a sede para entrar e crear o vosso usuario e contrasinal e demás. Modelos de documentación, aquí vos decía, poder a representación se non pedides vos a subvención e vos la pide alguén no vosso nome, e as memorias técnicas que hai que cubrir para poder presentar. Aquí falanos dos requerimentos de emenda que nos pode facer o INAG en calquer momento. E despois modelos de xustificación que falaba antes a pregunta que nos hacían. Tedes que hai declaracións, memorias de publicidade, bueno, hai unha serie de documentación tamén a cubrir para xustificarnos que realmente levamos a actuación con éxito. E ves, aquí tedes acceso á aplicación informática para cumprimentar e presentar, que aquí é onde mañá ás 9 estará aberto e podremos entrar, crear o usuario e contrasinal, en base a eso, pois ir cubrindo aí os nosos proxectos. Bueno, digamos que Perfecto. un resumo para que vos valga para coñecer as axudas. Agora, cada un pues, tería que profundizar en función da actuación que teña pensado levar a cabo, que cree que pode levar a cabo para a súa empresa, pues xa habría que profundizar técnicamente. Pero digamos que esperamos que vos serva para coñecer estas liñas e que poidas estudiar os vosos proxectos, a ver se son subvencionables.